Quero volver de novo neste pleno a recordar o problema que están tendo os veciños Sanguiñeda, exactamente no camiño do Coto da Riba, pois unha obra que se fixo no mes de novembro e a día de hoxe pois ese asfaltado está en un estado de degradación que está peor do que estaba cando se asfaltou. Ese veciño xa presentou o segundo escrito que está demandando e que se pida responsabilidades a esa empresa. E se non se fixo o pagamento, que non se lle faga. O sea, que ele entende, que ese veciño entende que hai unhas garantías das obras executadas polas empresas, e este caso o contratante e o Concello, pois está pedindo responsabilidade ao Concello e responsabilidade pois a empresa que fixo ese asfaltado. Coto da Riba. Eu creo que Camilo, Luís, sabes ben calé, Cándido, contigo tamén se trasladou este problema personalmente, se me queredes contestar se vai facer algo para repoñer hai unha obra que está realmente se asfaltado que non está cumplindo o seu cometido, está peor do que estaba, e se se pagou, pois evidentemente son cartos de todos que se están pois mal utilizando. A ver, pagar non se pagou, ni se contratou ninguna empresa. Ese asfaltado fixo por un lado a pala de Rodrimos, por outro lado o asfaltado da planta de Cosa e a man de obra do Concello, dos funcionarios, dos traballadores do Concello, o sea, que non se empleou ninguna empresa. Iso para empezar. Segundo, eu estuve ali, pero non hai que este peor que está. Que pasa? Que hai en sitios que hai humedad, non sei que pasou aí, que está salindo unha erva por medio do asfalto, pero é erva, non é buraco, nin é... me parece que estamos movendo, e ti foche miralo? Sí. Hai buraco na carretera. Sí. Buraco non, hai erva Luís, erva que eu non quero falar, mira, che mostro as fotos que teño e hai que arreglalo, pero terá que arreglalo o Concello, porque ao final que non asfaltou foi o Concello, non foi ninguna empresa, ni se vai pagar a ninguna empresa. Este veciño nos traslada que na reunión de Sanguiñeda do goberno se trasladou que se iba inmediatamente a reparar o que está mal feito. E dixestes que antes do día 15 deste mes se lle iba a arranxar. Este home, este home o que traslada no escrito que se presentou neste Concello é iso, que se está continuamente dando excusas e o camiño cada vez está peor. E o medo e a preocupación que ten el é que unha vez que se faga o traballo, que pase este goberno, que é quen quen ordenou facer esa obra, independentemente quen participase, se foi Copsa, se foi Pérez ou quen fora. Da igual. Estou dicindo as empresas... Este veciño non ven demandando iso. Este veciño demanda que o traballo que está feito se fixo mal, que se repoña, falou, se vos trasladou por parte del o problema, vos lle destes unha resposta que simplemente que actuedes según facer favor que canto antes